Ti sabes que a grande é a poesía, sin poesía non hai nada. Sin poesía non hai nada, non hai pintura, non hai arquitectura, non hai nada. Eu considérome poeta, Considérome poeta, eu que quero facer poesía pintando, pero considérome poeta por encima de todo. E a cousa máxima que admiro é a poesía. É un homenaje a Noboneira, poeta máximo da nosa terra, Rosalía no 19, Noboneira no 20. E logo ten algo moi cercano a min, moi cercano ao eu, é polo que eu quero tanto a Noboneira, que é o canto á aldea. El, como Esenín en Rusia, son os últimos poetas da aldea. A nosa cultura é a aldea, Galicia é a aldea. Sin aldea o noso pueblo non existe. Cin a Noboneira polas maus de Xavier Pousa, que foi profesor meu de dibuixo no Instituto do Calvario en Vigo no ano, creo decir ben, 90-91. E regaloume os eidos. Presentoume a Manuel María, presentoume a Laxeiro, presentoume a moitos amigos importantes na miña vida. E conozco a Noboneira no estudio de Laxeiro, no ano 71, facéndolle este retrato que aparece aquí na exposición, que curiosamente está fechado en Vigo, pero eu vinllo facer, ou hai dous retratos que a familia non sabe, eu tampouco, ou o retrato que fixo ese día que eu conocín a Noboneira no estudio de Laxeiro en Madrid, o levou Laxeiro nos seus viaxes que facía a Galicia e fechouno en Vigo. En todo caso, ese retrato maravilloso, na que ese home homérico grandioso é un das columnas fundamentales da nosa cultura e do noso pueblo que é Noboneira, pois inmortalizou o outro meu pai, que é Laxeiro. Moito. Bueno, marcoume, pero o que me marcou de verdad foi cando lín os seus poemas, que os lín, pois, como 2 anos antes de conocelo. Eu que facía poesía e que desde pequeno pensei que a miña vocación era escribir, non pintar, porque eu chego á pintura tarde, con 18 anos, máis ou menos, eu escribí desde sempre, e cando lín os eidos, bueno, pois eu facía unha poesía, pois, evidentemente, en nada comparable, pero, sin embargo, o que eu quería facer era iso, que facía o Xío Noboneira, e deime de conta de que aquelo estaba contado xa. E, bueno, entonces tes que non podes andar á sombra de ninguén, tens que buscar o teu camiño. Co cual, desde o primeiro momento, Noboneira é unha persona fundamental na miña vida, e logo, cando o conozco ali no taller de Laxeiro, que eu pensei que nos volveríamos a ver pronto, pero o que é a vida, vivir alá no Courel, ven alá a verme, sí, bueno. En fin, o que non sei nin andar en bicicleta, e que queres conocer o mundo, e que, por suposto, pensaba e penso que é unha pena que non este entre nós, que podía estar perfectamente. Vímonos 2 veces, moi pouco. Bueno, en todo caso, temos o seu traballo e afortunadamente está a súa familia que creo eu que estamos facendo unha amistad. Cando eu empezo a pintar no ano 72, quere dicir que fai xa uns cuantos anos. Se eu digo que quería facer o que estou facendo, pois parecerá unha broma, non? Pois sí, eu quería facer isto que estou facendo agora, e tardei pois casi 40 anos en chegar a este punto no que estou. Quere dicir que non é tan fácil. Eu sempre quixen xogar ca palabra, pero non sabes como facelo, non é tan fácil porque, bueno, porque levoume 40 anos, creo.
Cando ideei o alfabeto del fin, que sus ideas en media hora, pero significa que levas 40 anos largos rumiando o asunto, pois digo, moi ben, e agora que palabras vou eu a pintar? Que cousas vou eu a pintar? Estuvo sempre no Boneira na miña cabeza e no meu corazón. Eu fixenlle no ano 96, aquí unha homenaje a Rosalía, en gracias do lugar, que fixen no CEGAC, que fixen 40 e pico piezas, dedicada a ela, logo con outras piezas, Lugar do Onsión, Ves de Santa Valla, bueno, e máis cuadros, en Follente B1000, Polen Adelán, hai todo unha cousa que pode ter moito que ver, casi sempre con Rosalía, a veces algo con Pondal, con Curros, pero eu tiña este homenaje que tiña que facer a Novoneira. E desencadenouse todo cando na medalla que lle deron a Carlos Oroza, poeta, gran poeta e gran amigo de Uxío e gran maestro meu, conocín a seus fillos, a Branca e a Uxío. E, bueno, iso foi un golpe grande no meu corazón e digo, bueno, pois, este é a hora de que eu lle faga o homenaxe a Novoneira, que eu levaba traballando xa 3 anos no alfabeto del fin. Quere decir que bueno, que todo isto é un desarrollo largo, difícil de contar, porque tens que contalo pintando, non tens que contalo falando. Pero eu creei o alfabeto del fin, precisamente para que as palabras que a mí me emocionan, os poemas que a mí me emocionan, poder pintalos. E por encima de todo estou pintando un cuadro. E cando traballo con Uxío, traballo desde o meu punto de vista, que é o meu, partindo do punto de vista dele. Pero quero facer un cuadro. É o meu homenaxe a él, Flor Novoneira, que dos seus versos, os que a mí me parecen pintables por min. Bueno, eu explico, aí no catálogo explico, creo que o suficiente a miña idea, a representación, identificación do alfabeto del fin. Paréceme que hai que deixar un pouco de misterio a xente que se acerca á exposición e que se interese pola pintura miña e que queira profundizar, chegará ás conclusións que eu marco, e contalas abúrreme, porque o misterio é moi importante no arte. Eu pinto para que o misterio ti foces nel. Cuidado cas palabras, que en vez de axudar poden oscurecer a tarde. A pintura é color, é materia. Cando eu quero pintar un verso, teño que pensar como teño que piel lle teño que dar. Entonces, eu o color poño en función do que estou pintando. O sea que, bueno, é a miña versión de ver ese verso, non? Ou de ver ese poema inteiro. Quere decir que esas palabras que eu estou pintando do poeta, estou unas metendo no meu corazón e vendoas desde o meu corazón. Bueno, ese é un cuadro. Vexo así. Manifesto mediante o color. Traballo os cuadros con 40, 50, 60 sesións. Eu levo ano e medio traballando estes cuadros ao largo dese tempo. Que un cuadro, en fin, podese pintar en 5 minutos ou podese pintar en 5 anos ou 50 anos ou acabas de pintarlo e pegan unhas patadas e logo volves a traballar sobre ele. Bueno, un cuadro é o que é cando o pintor o dá para que a xente o vexa. Que é o que sucede aí? Pois sucede o que sucede no cuadro. E o pintor, todo o que hai nese cuadro, tuvo que facelo intencionadamente. Cada un ten a súa maneira de traballar, porque o que traballa ao revés, pois é que quere traballar ao revés. E o que traballa ao dereito, porque quere traballar ao dereito. Entendo eu, Entendo eu. O testamento é que, pois mira, a veces un pensa que mañá podese acabar o mundo, por decir algo, non? Eu cando fixen o homenaje a Rosalía, sabía que lle debía un homenaje claro a
a Galicia, a miña terra. Afortunadamente podo seguir traballando e digo, pois, teño que facerlle homenaje ao Xío, porque o Xío é de monte, nós estamos a 600 metros, o Xío a 1100, el fala do que a min me significa, que é a aldea. Pero, por outro lado, mentras eu pintei e disfrutei tanto neste ano e medio, aí está Laxeiro, aí está Maside, aí está Seoane, aí está Pesqueira, aí está Raimundo Patiño, aí está Grandío, pintores os que a mí me enseñaron moito e que me enseñan e que considero xente fundamental na nosa cultura. Para mí significa que o meu testamento é homenaje á miña terra, á miña aldea, que é a carne da que eu estou construído. E algo que tiña que facer, e hai que facelo mentras estás vivo.